Maio arranca coa gastronomía como gran protagonista no Concello de Poio. Do 1 ao 17 do mes que ven celebrarase a terceira edición de Tapea Poio. Hoxe presentamos esta terceira edición, que é unha invitación aberta a percorrer Poio, tapa a tapa, parroquia a parroquia, probando cousas novas e cousas de sempre, con toque como o que só sabedes darlle vos, os nosos restauradores e hostaleiros, un convite extensivo a todo o mundo. A cita segue medrando, acadando este ano 28 petiscos e 23 locais participantes. Dende a organización poñen en valor a implicación do sector hostaleiro para darlle forma á iniciativa. O éxito do Tapea Poio nesta terceira edición o podemos saber aquí reflexado. É dicir, eu creo que o gran éxito de Tapea Poio é o que se podemos ver aquí, que é o traballo en conxunto, a solidaridade e, sobre todo, saber que ao final o feito de que poidamos traballar coas mesmas inercias vai a beneficiar en todo o mundo. Con Pepe Solla e Pepe Vieira como padriños desta edición, o Tapea Poio serva ademais de elemento dinamizador da economía local fora da tempada alta. Sabedes que entre a Semana Santa e a tempada alta de verán, pois hai aí uns meses un pouco complicados tamén para a hostalería, e parecenos importantísimo que este tipo de iniciativas se reflictan en datas en donde máis o necesitades o sector hostaleiro e de restauración da provincia de Pontevedra. A Deputación de Pontevedra colabora con esta iniciativa canda a Xunta. A Estrategia 2030 de Turismo de Galicia ten un dos capítulos máis importantes na gastronomía. A gastronomía atlántica, o produto local, o favorecer o desenvolvemento de iniciativas nos diferentes concellos. No Tapea Poio hai dúas modalidades de tapas, creativa e tradicional, todas a un prezo único de 4 euros. O certame volverá a repartir importantes premios para as creacións máis votadas polo público e para as mellor valoradas polo xurado. Ademais, tamén haberá premios pro público valorados en 6.000 euros achegados polas entidades colaboradoras. En total, 10.000 euros en premios entre público e restauradores.